Vale. Puño. Trae un poquinho de agua, Venancio, que te deixo aí por aí. Agua. Vamos a facer unha cousa. Vamos a dar, eu creo que unha... Vai entrar unha persoa, un ser humano. Un ser humano, un individuo. Sí. Vai entrar unha persoa, un ser humano, e vais sentar aí. Ti vas ter a venda posta nos ollos, non vas ver nada, tens que intentar adivinar quen é. Moi ben. Tu fas preguntas e esa persoa ten aquí para contestar. Tu fas unha pregunta e dices... Un xilófono. Sí, sí, non, non. Teñen que ser preguntas de sí ou non. Moi ben. Non vale como te chamas. Moi ben. Sí, sí, non, non. Vale. Sí, sí, non. Ben. Entón. Vai entrar unha persona que ti coñeces, evidentemente. Ok. Que todo o público coñece. Moi unha persoa moi coñecida, moi querida pola xente. E que é... Vale, a ver, é unha sorpresa. Que é? Pero ao mesmo tempo é un agasallo para ti. É un cariño que xe queremos facer porque nos lo faz pasar moi ben. Divertimos moito contigo, estamos moi, moi felices de que esteñas aquí. Eu tamén. E é unha maneira de que xa que cobrar non queres. Claro. Chámame o ONG. Queremos che dar este regalo. Pois moitísimas gracias, creo, Roberto. Creo que che vai facer moitísima, moitísima, moitísima ilusión. Ilusión, por unha parte. Non esperas, quen é? Non esperas. Non esperas. Pero cóstame pensar que haxa unha persoa que che faga máis ilusión que veña aquí hoxe que este. Mi madre querida. Tíos, bueno, tiraste do rollo, tira. No, no, a ver, igual me equivoco. Bueno, ti estás obrigado a decir eso, non? No, no, eu creo realmente, de verdad que sí. Pues, pon a venda, non quero que vexas nada, vale? Na, veña. A persoa que vai entrar, que seguramente me estás coitando xa, voulle pedir que tampouco fale, que non emitas sons. Asegura ben que non mires nada, eh? Sí. Quero dicir, non fagas trampas. Tú estás acostumbrado a non facer trampas. Pa trampas xa te temos a ti. Pa trampas, eres o líder. Sí, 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 sí. Non, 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 non. Non. Estás preparado? Estou preparado. Ben, iba a dicir silencio no público. Calada boquiña, bueno, butacas, butacas, calada boquiña. Vamos a dar unha gran sorpresa a Luis Zahera. E para vostedes tamén, eu creo que para moitísima xente que está ahora mesmo na casa, vai ser unha alegría ver a esta persoa aquí no plató de Land Rover. Aparte, bueno, non vou dicir máis nada. Que entre a sorpresa! Xa, hola. Non podes falar, acorde, acórdese. Xa está sentado. Señora, señor, cala a boca un pouco. Perdón. Señora, señor, o que seña vostede, recorde que non pode emitir. Primeira cousa, podemos ir abrindo a pantalla, compañeros, porque vamos ter que ir vendo unhas... Vamos ir vendo aquí unhas imaxes na pantalla. Que boas imaxes. Benvida ou benvido a este plató. Que non sei se coñecía vostede este plató. Moi ben. Gracias por vir. Vale, pode coller xa o pau para... Pode falar por aí o que sí ou non. ¿Vostede cree que lle vai facer ilusión vela ou velo a vostede aquí hoxe? Pode ser que sí. Mismo. Vale. Ben. É solo dándolle así. Luis Zahera. Entón. Podes empezar? Sí. A preguntar. Eres un home. É moi boa pregunta, Luis. Non. Muy... Daquela eres unha muller. Pode ser que sí. Miño noi querido. Sí, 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 sí. É unha muller, Luís, xa está, sí, xa o tes. Sí. Tranquilo, non te poñas nervioso. Te poñas nervioso, tranquilo. Notasme que estou nervioso. No, pero notote acelerado. Estoulle preguntando a ela. Agora sí. Mismo... Ben, entón... Tes algunha intuición? Tes fantasías sexuais con determinados animais? Para. Viva el vino! Luís, Luís. Perdón. Hai que centrarse un pouco. Ben. Porque o programa debe acabar o mismo día que empeza. Claro, ben. Entón, algunha vez seamos xuntos? Sí. Ostras. Sí, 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 sí. En Compostela? Sí, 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 sí. Tranquilo, eres actriz? Tranquilo, tranquilo, que te aceleraxe ahora muchísimo. Que cousa rara a min acelerarme. Pero por que preguntaxe o de cear? Porque son pouco de merendar.
Pero quiero decir, a mí, quiero decir, a una persona normal que tenga un conocimiento normal, no se le ocurre preguntar, ¿ceamos alguna vez? Bueno, pero, o sea, ¿en qué momento fue un eu normal, Roberto? Vale. Pregunta. Puede ser que no. Entonces, ¿eres actriz? Puede ser que sí. Puede ser que sí. ¡Viva el vino! Fixemos teatro juntos. Pero tú fixaste teatro. Sí. ¿Para qué teatro fixaste? De títeres. Facía do bastón. No, en serio. No, en serio, ¿qué teatro? Sí, hombre, Steven, hombre, fixen algo de teatro con Roberto Vidal Bolaño no Centro Dramático Galego. Fixaste Calígula, ¿no? Calígula, non. Antígona. Non, Antígona... Antígona, sabes, Antígona... Antígona fixo non fixe. Fixo Centro Dramático Galego, ¿eh? Fixen Saxo Tenor. Pinocho. Pinocho non, non... non, eu Canariz vale. Nada. A pregunta era, se fixo teatro contigo, non? Sí. Non. Porque que pensabas que podía ser? Rebeca Montero. Perdón? Pensé que era Rebeca Montero. Vale, perfecto. Pois, é Rebeca Montero? Non. Fixestes televisión comigo? Televisión? Estabas en Mareas Vivas? A modo, non te non te aceleres. Pande vas? Espera. Ti, ahora que te chega... Claro, nos podemos achegar. Iba a dicir eu, si polo cheiro sería capaz de... Sería capaz de reconocela a vostede polo cheiro? Sí. Coñecemento carnal. Pode ser que non. Non. Viva el vino. Viva el vino. A ver, pódeme repetir a pregunta. A ver, céntrate na pregunta. A ver, traballaste en Mareas Vivas? Traballou en Mareas sí, Vivas. Sí. Ei. Entón, muller Mareas Vivas. Camila Bosa. Casi. Pode ser que sí. Bueno, pode ser que sí ou sí. A ver como é o conto. Viva el vino. Bueno, da cala, Mariano. Ponte a correr. Sí, que era Camila Bosa. Oh, y non vos podedes abrazar, claro, nin indicar. Que situación tan violenta. Facemos a mímica. Que tal, Camila? Estaba vendo imaxes aí. Por favor. De Lindiña. Non pasou o tempo por nós. Nada, estamos tal cal. Lindiña e Petróleo. Un pantalón discreto levo eu, E a miña chaqueta de coello. Eu xa ni me acordo nin que ano era isto. Isto era 98. O sea, hai 22 anos de Mareas sí, Vivas. Aquí estamos. Sí, aquí estamos. Aquí estamos. Faltan os presos, pero aquí estamos nós. Aquelo foi casamos, tivemos unha filla, sí, a mi má. Unha filla, foi nos moi ben na ficción. Foi o máis parecido a unha familia convencional, non? Pero aquela serie que era un chaval, pero estaba todo... ¡Camiliña! Que tal? Non se pode tocar, non se pode... Había moito que non volvía, deso que? Pois todo o teléfono.